Aos poucos, non é un avance extraordinario, pero sí, aos poucos empezamos a ver como falecemos en galego, porque vivimos en galego, por que falecemos noutro idioma que non é o idioma natural? Bueno, cada vez hai máis esquelas en galego, máis lápidas, máis testemunhas necrolóxicas no noso idioma. Pois sí, e grazas a un proxecto de investigación realizado polo colectivo Palabra e Memoria, sabemos que en todos os concellos galegos hai lápidas en galego, hai polo menos algunha lápida en galego. Entón esta é unha boa noticia. Agora, se facemos ranking de onde hai máis, pois evidentemente hai concellos que destacan máis por ter estas lápidas en galego. En Lugo hai varios, un deles é Outeiro de Rei, o Concello de Galicia. Este é o Concello de Galicia onde se atopou unha maior porcentaxe, igual non vai tanto en número, senón en porcentaxe, non? Claro. Temos que mirar iso, non? Tantos viven, tantos morren, tampouco... Claro, pero quero dicir, nunha cidade evidentemente hai moita máis xente soterrada que nunha aldea, pero igual a porcentaxe de lápidas en galego pois é superior nunha aldea que nunha cidade, non? E un pouquiño estudo vai por aí, é o que pon Outeiro de Rei como Concello de Galicia onde se atopou esa maior porcentaxe de lápidas en galego. Pero bueno, en Lugo hai máis, igual que no resto de Galicia, se queres facemos un pequeno percorrido. En Meira estamos, non? Pero temos en ese ranking de necrolóxicas en galego, de lápidas en galego, moitos concellos, moitos camposantos da provincia de Lugo, Malonso? Sí, especialmente esta comarca de Meira, tamén na Terra Chá destacan non as inscricións que se recollen en lingua galega grazas a este proxecto Palabra e Memoria, que é un traballo vivo que segue medrando, que se nutre dunha rede colaboradora que implica máis de 400 persoas, entre elas as nosas invitadas, Joani Jartín, que é técnico de Cultura do Concello de Meira. Moi boas. Hola, moi bons días. E tamén Teresa Rielo, que é florista na funeraria Geolourido. Moi boas. Hola, bons días. Bueno, antes de conversar con elas, quería que compartir con vos este pequeno fragmento, non, do coordinador do proxecto, o profesor Bernardo Penabade. A vida e a morte son universais. Aféctanos a todos no pasado, no presente e no futuro. Por iso, a actuación de Palabra e Memoria é transversal. Dialogamos con todos os axentes sociais. Somos unha grande escola en que está activa xente de todas as idades e de todos os lugares, incluso da emigración. Agora mesmo participamos máis de 400 persoas e, desde logo, temos as portas abertas para moitas máis, porque recollermos a información de case 4.000 parroquias é un desafío ben grande. Desafío ben grande, exactamente 3.771 as parroquias de Galicia. Aquí en Meira hai moitas curiosidades, por exemplo, hai 2 parroquias, pero 4 cemiterios. Sí, efectivamente, somos un concello pequeno con solamente 2 parroquias, pero temos 4 cemiterios, porque entre eles están os 2 parroquiais, máis logo o cemiterio municipal e unha anexa de unha das parroquias. Na ladeira do Eo, da Serra de Meira, hai moita diferencia de cota na súa altitude, entón hai un cemiterio arriba, que é o cemiterio parroquial en Seixosmil, e unha anexa abaixo, cerca do río, que é o cemiterio e maila igrexa do Paderne. Nese traballo de campo, a que conclusión chegaches? Pois na revisión que fixemos vemos que realmente canta máis concentración de lápidas en galego hai son as máis actuais, non tanto as máis antigas, que si temos unha do século XVI dentro da igrexa, pero se cadra as lápidas que son máis actuais e que había algunha vinculación con xente que tiña formación en lingua galega eran as que tiñan eses textos en galego. Pero isto foi mudando, é dicir, agora xa empeza a haber moitas máis lápidas sen relación ninguna de vínculos pois educativos ou de formación en lingua galega e que si están expresados en lingua galega. Claro, aí xogan un papel moi importante, por exemplo, as funerarias, non? Sí, claro. O primeiro que facemos cando atendemos son os familiares, solemos preguntar se van querer a esquela en castellano ou en gallego. Xa moita xente ven de cara dicindo que queren a escala en gallego, e despois con respecto ás lápidas
a maior parte, ao mellor non utilizan ese gallego normativo, senón que o dicen como pensan eles, pero que, bueno, no fondo, pois está en gallego. Ao mellor non todo normativo. Claro, sempre xente que, por exemplo, falou sempre en galego, é unha rareza, non? Que despois se lle recorde na lápida funeraria. Claro, queren poñer como realmente eles o queren recordar, ou ben cunha palabra que decía el, ou ben con... Xa se quitou eso do logotipo de antes, recuerdo de tu familia. Claro, pero non sempre foi así. O papel voso neste caso tamén das empresas de mármores a hora das inscripción se daba por feito durante moito tempo que ia en castelán. Sí, claro. É que antes, pues, recuerdo de tu familia, recuerdo de tus hijos e esposa e tal. Pero ahora, bueno, a cousa cambiou, a xente empeza a ver outras cousas e... Sí, pero moitas veces porque dan ese paso adiante, non? Ten razón, Emma, que claro, automáticamente xa na funeraria pensan, poñían en castelán e tiñas que dicir ti explícitamente, non, quero que sexa en galego. É dicir, non che preguntaban en galego ou castelán, porque aí seguramente se nos dan a posibilidade de elixir, moita máis xente elixiría en galego, pero como non nin sequera meditabas esa posibilidade, pois nada, para adiante. Non, é que nosotros de un principio pois sempre ofrecemos esa posibilidad. É unha das palabras que preguntamos sempre. Claro, o proxecto, cando nacía aí uns anos, perdón, co micro que estamos aquí enredándonos, nacía cun punto de partida así con un certo desalento, mesmo había convencemento nalgún caso cando se solicitaba información de que non había ningunha lápida en lingua galega, pero os datos están a revelar todo o contrario, con casos ademais con moita antigüedade. Sí, efectivamente, en moitos casos, cando preguntamos á poboación ou incluso fora do noso concello, cando fomos a revisar outros cemiterios, en outras parroquias, preguntábamos aos veciños, dicían, non, aquí non hai ningunha. No, están todas en castellano, non hai ningunha. E logo empezas a revisar e realmente atopas que sí que hai lápidas en galego. O que pasa é que pois pasan desapercibidas, non era unha cousa que chamara especialmente a atención e realmente facíanse todas por plantillas. Entón, utilizabas unha plantilla común, como dicía Tere, pois recuerdo de tu familia, recuerdo de tus hijos, ti no momento dunha defunción, pois é un momento delicado, entón miras que estean ben os nomes, que estean ben as datas, pero non te paras a... Como temos a posibilidade e a gran facultade de poder ter dúas linguas, telas interiorizadas e ler en calquer idioma, entender perfectamente o que lemos e incluso traducilo simultaneamente e mentalmente, non nos dábamos conta de que realmente eses textos estaban en castelán, tirábamos para adiante e demais. E agora sí que estamos vendo, pois precisamente, que cando revisamos os cemiterios sí aparecen eses textos en galego cos que os veciños ao mellor non contaban. E empezamos pola que temos aquí en Meira, que é un sartego e é do 1518. Quero dicir, se cadra máis antiga de todas elas das que temos por aquí, pero que tampouco non se lle prestaba especial relevancia, decir, pois está en galego e é do século XVI. E xa sobre os textos, Teresa, ti asesoras tamén. Sí, claro, pero bueno, xa a maior parte da xente ven cunha idea feita. Si, xa buscan aí, traen a idea, senón, podes pois, orientalos ti. Efectivamente, eu incluso teño unha lápida que me chamou moita atención, que a muller, bueno, quen lle falleceu foi o marido, quixo recordala, pois, pois se facían uns pequenos versos, o marido, e quixo recordala con eses versos, e deso, pois, si hai moito. Pois para rematar, compartir uns datos, os últimos actualizados que nos facilitaban o xeden deste proxecto, máis de 100.000 familias estudadas e máis de 4.000 que mantiveron o galego tamén na escrita. Pois moi ben, e parabéns tamén a iniciativas bonitas, non? De xente comprometida co idioma e que o fai dun xeito pois moi gozoso, non? E